Que hai, familia? Bueno, hoxe vamos a facer unha elaboración, unha receita que se fai en todas as casas, pero non unha elaboración calqueira. Vamos a facer unhas croquetas, pero unhas croquetas moi especiais. Unhas croquetas de choco na súa tinta. Estamos en tempada de choco, se fijadevos que choco temos aquí. Os que somos da costa nos gusta este produto, da igual, de calquera das nosas rías, non? Fijadevos que temos tamén, para darlle ese punto especial, a súa propia tinta, estas bolsiñas que a peixeira, cando nos limpiou o choco, xa nos guardou e nos dou para facer esta elaboración. Vamos a facer tres elaboracións. Por unha parte vamos a facer o guixo dos chocos para darlle todo o sabor, para darlle ese punto especial a esta croqueta. Vamos a facer unha bechamel e vamos a facer o rebozado con fariña, ovos e pan relado. Para o noso bechamel precisamos dun leite de calidade, que vaya acorde ca elaboración que vamos a facer. Un leite fresco, un leite enteiro e a poder ser ecolóxico. Necesitamos que sea un leite como de antes, como que nos traían as leiteiras á casa. Os que vos podedes acordar, sabedes do que falo. Será capaz Rafa Durán de conseguirnos un leite como que precisamos? Vamos a velo. Hola, Rafa, donde andas hoxe? Hola, Miguel, compañeiro. Oído en Palas de Rei, chef. Oído na provincia de Lugo. Aquí o reporteiro recadeiro sempre ao servizo do cociñeiro. Se queres leite fresco, eu levoche o mellor leite fresco, que está onde vai estar? Pois aquí, en Galicia, como non. Por certo, sabes o que fai unha vaca cun plumeiro? Pois leite en pó. Boas noites. Estou con Ana, que xunto con Marta sodes mulleres da Ulloa, aquí hai vacas da Ulloa, e sodes as responsables de Sen Mais. Exacto. Sen Mais, que este leite que está aquí. Branco e en botella. Encántame o nome, e como nos gusta a nós, nos tache bo esa filosofía de vida e de traballo, e ver a xente nova que está no sector primario. Eu veño a por leite fresco. Perfecto. Que é o que tes aquí, ademais, sei que está bastante fresco. Sí, sí, sí. Como é o proceso? Primeiro, estas vaquiñas, como viven? Pois xa o ves aquí, temos unha proba gráfica un pouco de cal é o noso modelo de producir e como entendemos nosa gandeiría, non? A base da alimentación destas vacas é o pasto fresco, ademais aquí temos as características idóneas para facelo deste xeito, o manexo é extensivo, facemos produción ecolóxica, polo tanto tratamos de garantizar iso, a súa alimentación, o seu benestar, que para nós é fundamental para ao final pois, ter un produto de primeirísima calidade, un superalimento como o leite. Estas vacas están aquí todo o día, non? A que hora, cando as monsides, cando se recollen? Facemos 2 ordeños o día, arrancamos a 7 da mañá, ordeñamos, sacámolas a pasto e recollémolas sobre as 5:30 da tarde para facer o segundo ordeño, a 6 da tarde. Ajá. Despois do ordeño, este leite refrixérase, sí. É dicir, mantémolo e conservámolo a 4 grados. Automáticamente baixa dende a leitería, que logo che ensinarei, ata as instalacións da nosa fábrica, como podes comprobar aí tamén, moi presente e integrada no entorno. Maravillosas instalacións, da gusto velas. Exactamente. E a partir de aí o que facemos é someter o leite a un tratamento térmico a baixa temperatura, unha pasteurización que nos permite darlle unha vida útil de 8 días. É dicir, este leite, dende que o metemos na botella, consérvase en refrixeración 8 días. Así que semanalmente na nosa furgo facemos o reparto deste leite para que chegue a todas as tendas e comercios e así as consumidoras directamente. Sen máis. Sen máis. Unha receita con este leite. Polo que nos contan por aí, cheganos as nosas orellas de que o arroz con leite sen máis, é unha delicia. Arroz con leite. Miguel, aí che mandamos este leite que sei que lle vai servir, non sei que vai facer aínda. Algo moi rico, seguro. Unha receita riquísima, seguro, estaremos atentos. E Ana, graciñas tamén a Marta. Sen máis, despedímonos. Perfecto. Vale, graciñas. Moitas gracias, Rafa. Menudo leite que nos traes. Bueno, fijadevos que leite fresco, a verdad que moi fresco. Mirade que tona, que cor, bueno, fantástico. Pero, bueno, antes de utilizar este leite, para facer estas croquetas, temos que irnos a facer o noso guiso de chocos, que vai a ser ese punto especial que vai a ter esta croqueta. Ese guiso con este produto que temos tan bo. Porque vamos a precisar, pois nada, pimento verde, vamos a precisar cebola,
vamos a precisar o choco, a propia tinta do choco, que o que lle vai a dar a cor esa negra por dentro a esta croqueta, que por fora vai a parecer unha croqueta normal, pero cando a rompamos vai a ter ese cor tan especial. Vamos a comenzar pois limpando estas verduras, vamos a coller un cunco para botar os restos, comenzamos limpando as verduras, e non fai falta que as piquemos moito, porque como despois este guiso vamos a trituralo para engadirlo a bechamel, pois non fai falta que sea que a piquemos moito, non moi pequeniña, senón simplemente así uns cortes un poquinho máis gordos. Vale, temos a nosa cebola, vamos a picar outra media cebola, vamos co pemento, vamos a facer o mismo, máis ou menos o mismo tamaño que a cebola. Vamos a ir cortando así en anacos irregulares, non fai falta que cortemos que sean nin pequeniños nin todos iguais. Como decía, como despois vamos a trituralo, pois nos vai dar un poquinho igual. Ahora que temos as verduras, comezamos ca nosa tarteira, vamos a dar lume aquí, un poquinho de calor. Así vamos a dar potencia de calor ahora para que arranque, así o 9. Un pouquiño de aceite de oliva. Vamos a cubrir simplemente o fondo, non queremos que teña un exceso de graxa. Vale, engadímoslle o noso pemento e a nosa cebola. Vamos a axudarnos aquí deste coitelo. Aí estamos. Vamos aí, que empece a guisarse pouquiño a pouco, porque queremos facer un guiso tradicional, o sea, noso punto especial desta croqueta é que vamos a facer un guiso totalmente tradicional, non? Un guiso con un produto como este. Bueno, mentras se van pochando as verduriñas, vamos a axudar cunha pelisca de sal. O sal axúdanos tamén a que estas verduras empecen a suar, empecen a soltarse a súa auga. E vamos preparando os nosos chocos, que xa os temos limpos, porque a peixeira xa se encargou de limparnos, de entregarnos o choco totalmente limpo, xa preparado para cociñalo. Feito, foi a mesma peixeira a que nos separou estas bolsas de tinta, non? Que bo produto. Estamos agora en tempada na ría da Arousa do bou de vara, que un dos seus produtos principais é este choco, non? Choco temos en calquera das nosas rías, porque a verdade é que alá onde é moi famoso de Redondela, moi famoso de Bueu, pero tamén o da ría da Arousa, non? Vale, botamos o noso choco as nosas verduriñas para que se vaya guisando pouquiño a pouco. Isto nos vai a levar 20 ou 25 minutos. Queremos facelo ben, queremos que sea un guiso tradicional para que lle aporte todos eses sabores á nosa croqueta. Vamos co outro choco. Igual que cas verduras, cortámoslo en tacos así irregulares, non fai falta que nos esmeremos a cortalo moito, porque ao final, cando este brandiño, cando este guisado, pois o que vamos a facer é trituralo, porque vai a ser o noso recheo, o noso sabor desta croqueta, non? Vamos co último choco. O noso choco. Vamos a darlle unhas voltiñas para que a tabla. Pasamos de un paniño e xa temos a tabla lista para o seguinte. Osa basura e o cunco para lavar. Vamos ahora a darlle unhas voltiñas aquí a este guiso como ule xa, simplemente un rustidiño de cebola, de pemento e o choco, non? Isto é que recorda a calquer casa mariñeira, non? A casa dali da costa, nos recorda totalmente estes aromas, estes olores, este guiso. Vamos a engadirlle xa un pouquiño de viño branco que temos por aquí. Aí, con este sempre hai que deixar un pouco para o cociñeiro, non? Non se pode botar todo na tarteira. Que tal? Vai vos gustando? Isto é a recende ule a guiso mariñeiro, ule a casa de calquer mariñeiro por calquer sitio da costa que vayamos, non? Estas verduras, este choco,
Vamos a deixar que se iso un pouquiño. Si precisamos, temos un pouquiño de auga ou de caldo, que si vemos que este guiso nos queda un pouquiño seco, engadimos de agua. En principio non llevamos a botar nada porque as verduras, o choco, vai soltando a súa auga, o seu propio líquido, e igual non precisa, vale? Pero témolo aí previsto por si precisamos que botarlle para que non nos quede moi seco, non? Porque queremos que sea un guiso tal cual. Vale, ahora que xa está isto dorado, vamos a engadirlle a súa tinta, que é o que lle vai a dar o cor. Vai a dar ese punto negro dentro ao interior da croqueta. Fijadevos, solo botalo, que cor ten isto xa. É espectacular. Nada, xa temos o noso guiso en marcha, simplemente nos vai a levar uns 20 minutos facelo, a partir de aquí, pois vamos a facer a nosa croqueta con este sabor deste guiso de choco mariñeiro. Bueno, xa temos o noso guiso de choco rematado e triturado. Como arrecende isto? Que guiso de choco nos acaba de sair? Bueno, xa temos a nosa alma, o ingrediente principal para esta croqueta de choco na súa tinta. Vamos a botar isto para lavar. Xa non vamos a lavar a mesma tarteira que tiñemos do guiso. Vamos a facer a nosa bechamel nesa tarteira. Vamos a precisar quecer un poquinho o leite. Temos un cazo, o noso leite fresco. Vamos a dar aquí un poquinho de lume, simplemente para que este morno. Non fai falta que este a ferver, nin que este excesivamente quente, pero sí que é recomendable que botemos o leite morriño ou quente na nosa bechamel, para facer este paso que vamos a facer agora, que é o rux. Bueno, temos o noso leite, que vaya quencendo, vamos a dar un pouquiño máis. Aí estamos, vale, sin que nos bote por fora. Para a nosa bechamel, pois mirade, temos por aquí todos estes ingredientes. Vamos a recoller a batidora, que xa non nos fai falla. Moi sinxelo, unha bechamel sinxela, porque moitas veces nas bechameles se aporta cebola ou outras verduras para dar sabor, pero neste caso o sabor xa o temos aquí, neste guiso de chocos. Xa temos as verduras aí metidas, co choco, ca súa tinta, e xa ten todo o sabor. Por lo tanto, vamos a facer unha bechamel sinxela, pero tradicional. Para iso precisamos de manteiga, aceite de oliva, fariña, o leite noso que temos aí xa a quencer, un pouquiño de sal e un pouquiño de pimenta. Vamos a comenzar botando o noso aceite, vale? Vamos a botar a nosa manteiga, vamos a cortala en anacos un poquinho máis pequenos para que se desfaga ben, se desfaga antes na tarteira, así, vale? Vamos a subirlle un poquinho o lume ahora. Tampouco queremos facelo cun lume moi alto, porque senón a nosa manteiga é moi fácil que se torre. Se se torra, pois pode coller sabores un poquinho amargos, vale? Así que isto son desas receitas que hai que facer con mimo, con cariño, vale? Con cuidado. Vale, vamos a ir desfacendo. Vou a coller mellor a nosa lingua que temos aquí, xa do guiso de choco, que lle vai aportar xa sabor. Vale, vamos que se vaya derretendo esta manteiga. Botamos o aceite. Este é un truco que aprendín hai moitos anos. Hai quen lle bota toda a porcentaxe de grasa que lle bota de manteiga, pero corrimos o risco de que se nos queime, de que colla eses sabores amargos. Por eso eu botei unha pequena proporción, unha terceira parte de aceite de oliva, que vai axudar a que se derrita mellor a manteiga e que non se queime, que non colla eses malos sabores. E nos fai a mesma función. Vale, ben, xa se está derretindo. Unha vez que se derreta de todo, vamos a engadir a fariña, aí pouquiño a pouco. A bechamel é desas receitas que non debemos de apuralas, que debe ir no seu tempo, no seu punto, vale? Non debemos de apuralas porque
non salen igual. Esta é unha receta tradicional, é unha receta de sempre que facían as nosas nais e as nosas aboas con todo ese cariño, con todo ese mimo, e que lle salía tamén por eso, porque o facían moi pouquiño a pouco e con moito cariño. É importante, é un ingrediente moi importante de todas as receitas, poñerlle cariño. Bueno, xa temos casi derretida a nosa manteiga. Vamos a engadirlle xa dun golpe a fariña, vamos a botarlla dun golpe solo. E vamos a cociñala durante un ratiño facendo esta parte da bechamel que se chama facer o rux, vale? Como é a denominación que ten na cociña profesional. Vale, agora engadimoslle toda a fariña dun solo golpe. Botamos o noso prato para lavar. E vamos a cociñar esta fariña. É importante este paso, é importante o de cociñar a fariña, porque se non a cociñamos e non lle damos unhas cantas voltas hasta que este ben cociñada, despois esa croqueta, esa bechamel nos vai a saber a cru, nos vai a saber a fariña crúa. Vale, por iso é importante que a cociñemos e que lle demos unhas boas voltas antes de botarlle o noso leite. Vale, mentras está xa quecendo tamén o noso leite, xa está casi morno. E o leite vamos a engadir en tres partes. Vamos a engadirlle unha parte que se incorpore sin deixar de darlle voltas, e logo vamos a engadir pouco a pouco así en tres partes todo o noso leite. Vale, seguimos cociñando a fariña, facendo este rux. A verdad que xa empeza a recender, sobre todo cos sabores que tiñamos aquí na tarteira de facer o propio guiso de choco. A verdade que a recende. Xa temos ben cociñada a fariña, vamos a engadir o leite, como vos decía, en tres partes. Vamos a engadir unha pequena parte agora, unha terceira parte, vale? E agora seguimos dándolle voltas e incorporando esta leite con este rux que temos aquí feito. Cando xa este ben incorporado, engadímoslle a seguinte parte. Aí está. Xa está empezando a espesar, a coller textura. Moi ben, fijadvos que rápido o absorbe, non? Que rápido colle xa este... Ben, engadímoslle outra parte, a metade do que nos queda aquí. Moi ben. Ao utilizar esta leite, a verdad que me veñen uns grandes recordos de miña avoa, porque eu tiña unha avoa, miña avoa Lelucha, que era leiteira, e que nos traía o leite á casa cando éramos nenos, un leite como este, un leite fresco, un leite das súas vacas e que ulía como este leite. Un leite dese que tiña esta tona, non? Que poñíala a ferver e enseguida lle salía esa tona que despois facíamos ou galletas ou facíamos un bizcoito de nata, vale, eses recordos de neno de miña avoa. Miña avoa, a verdad que era unha muller moi valiente, era unha muller que sacou o carné, non sei que, pero tiña sobre 50 anos cando sacou o carné, daquela repartía o leite nun tratorito deses tal que, claro, as molladuras no inverno eran importantes. E despois decideuse e sacou o carné, e cando ela xa era maior, pois, alá sacou o carné sin medo ningún, e despois comprou o seu primer 4 latas e repartiu o leite naquel 4 latas que bueno, que tanto recordo de neno. Que a cociña, igual que a nosa vida, se alimenta dos recordos. Eses recordos que temos desas receitas, desas elaboracións que se facían na casa cando éramos nenos, non? Quen non recorda esa tortilla que facía a abuela ou ese cocido que se comía na casa de calquer familiar ou na casa misma? Bueno, é que a verdade é que a cociña, igual que a nosa vida, se alimenta deses recordos, non? E que maravillosos son. Bueno, xa temos a nosa bechamel casi rematada, xa está absorbendo a última... Donde está ese piso de choco? Xa te estaba botando de menos. Porque, mira, a recende a choco, Non me digas que che chegou arriba... Sí, dixen eu, xa vin a escapada. Vou ver que fai, porque a recende a choco, que é unha pasada. Pois ves, hoxe fixemos un guiso de chocos, pero non para comelo así, Vamos a facer algo moi especial con el. Vamos a facer unha croqueta de chocos na súa tinta. Que che parece?
A min parece e primeiro falo guiso para facer croquetas con el. Claro, ti xa sabes que a croqueta é unha desas receitas Pai. que se fai de aproveitamento, non? Sí, Imagino que na túa sí. casa se faría... Sempre, toda a vida. Cando Nos- sobraba algo... Claro, non facíamos unha receita para facer croquetas, non? Facíamos croquetas co que sobraba. Toda a vida na casa, oiches, sobraba polo forno, veña para Ah, croquetas. que rico, Que boas. que rico. E ainda cando sobraba merluza tamén ou algasí, pois veña croquetas de pescado. Había moitas barrigiñas, moitos bandullos que encher. E que esta é unha desas elaboracións que se facían en todas as casas cando sobraban restos de comida. E se facía... Pero bueno, si esta elaboración estaba tan boa así, imagínate si xa facemos a propósito A un guiso de receita. chocos como este. A receita non é que Pois, se bechamel, madre mía. Fixemos o guiso de forma tradicional, co choco, con cebola, con pemento... Por eso un bon día. Claro, por eso a recendía a chocos. E logo Claro. triturámolo para ahora engadilo dentro desta bechamel. Bueno, e agora bueno, que lle vai bueno. a dar o sabor e malo color a esta bechamel. Fíjate Pintaza, como vai a tornarse negra toda se vai terminar de facer esta bechamel. Wow. Eu as últimas, bueno, a verdade é que eu nunca fixo unha receita para logo facer croquetas, fago ao revés, pero bueno, tomo nota, Claro. Sabes as últimas que fago? Desde fai un par de aniños, non? De cocido. Oh, que boas Porque, están. a ver, cocido tamén nunca medimos as cantidades, sempre sobra. E daquela agora, digo, despois faga así cachiños, ca carne que me sobrou, ala, croquetas, ao día seguinte. É que un cocido aquí en Galicia, se non sobra, non é cocido. Aí tá, Que aquí aí ten que tá. sobrar. E esas croquetas de cocido, que boas están. Unhas croquetas de lacón con grelos. Ai, Unhas croquetas de Miguel. chourizo, simplemente, mira. Que pintaza, Fíjate, por a bechamel favor. que tíamos branca e agora xa está totalmente Sí. negra. Bueno, ahora vamos a apagar o lume, xa está feito. Ai, destas tamén quero levar un tupper despois, unhas Non pouquiñas. te preocupes que A pa miña ti vou cativa, guardar. ademais, nunca as fixen de choco, vai facer unha gracia, abrir a croqueta e vela negra. É que por fora vai parecer como outra croqueta e, bueno, xa que estás aquí vou precisar que me axudes. Vale, que che veña, parece? a ver. Moi Mira, ben. vamos a volcarlas nesta bandexa Sí. e logo vamos a tapalas con fil. E agora explícoche por qué. Ah, vale. Vamos a ver. Eu digo, xa que estamos daquela co tema croqueta, a ver, que truquiños hai para que non se abran cando se friten? Porque ás veces pasan, ai, que susto, É sei unha que vou boa fil... pregunta esa, é moi boa pregunta. Verdad, Porque eso porque- é algo que lle pasa a moita xente. Sí, Eh, dá unha rabia, tío, tu veches aí, tú, Claro. e despois ábrense, xa quedanse chen nada, porque Sabes, ao final... claro, o principal motivo deso é a temperatura do aceite. Simplemente. Do aceite? Claro, a croqueta tense que fretir nunha temperatura máis ou menos de 180, 190 grados para que Sí. non se abran. Para que esta bechamel xa está cociñada. Sí. Polo tanto, non precisamos que dentro se cociñe moito máis. O que precisamos é que faga esa costra por fora, ese crocante, e se cociñe por fora. Por eso Vale. precisamos que teña esa temperatura tan alta no aceite para que se cociñe perfectamente por fora e quencen por dentro. E se o facemos a Vale. esa temperatura 180, 190, pois aí van a dorarse pronto e non vai abrir. E hai outro truco máis. Claro. Van ser moitos trucos que te enseño hoxe, moi ben, moi Mira, ben. este é outro truco. Antes de contarche o seguinte, isto vamos ahora, mentras está quente, vamos Sí. a poñerlle un fil de cociña, como se decimos en cociña, pegado á piel. Vale, Va, isto este é o truco. Claro. Ah, porque Este, así... o que non colle conseguimos é que non colle... Ai, sí, aí, Ai, pero... perdón, que está rebelde. Non, Así eu- que conseguimos é que Sí. non colla unha costra dura por riba. E vai nos a xa quedar sei, claro, sí. porque a veces non che ten pasado que faz unhas croquetas e che queda... Sí. E queda duro, pois así conseguimos que non quede duro. Ah, moi ben. E E agora outro- isto vai enfriar. Claro, eso vamos a metelo ahora na nevera nada, deixalo enfriar un anaquiño e logo xa as pasamos por fariña, ovo e pan relado. Vale. E ti se as quixéramos conxelar agora? O sea, despois de feitas, Claro, ou así isto. o que no. teríamos que facer é facer a croqueta, boleala, e unha vez Sí. que temos boleada, Despois pois conxelala. xa conxelamos. Ah, vale, É perfecto. importante conxelalas que queden ben separadiñas, Sí. vale? E despois xa as podemos meter unha bolsa todas xuntas cando xa están conxeladas. Genial. Bueno, Genial, pois, que che parece si mentras enfría isto che invito a un café, tomamos un café e sigo contándoche trucos? Estupendo, pois Pois, veña. Xa verás, vamos alá. A seguinte sálonme perfecta, xa o verás. Ai, pa neveira, aí. Vamos a poñela a enfriar. E vamos a tomar un café. Moi ben. A ver de cara, xa me poño por aquí.
Xa estamos rematando as nosas croquetas, xa estamos rematando de bolear. Mirade que boa pinta teñen estas croquetas que parecen trufas de chocolate con amêndoa crocante. Nada, deixádeme que remato estas 3-4 que me quedan aquí e comezamos a fritilas. Xa teño o aceite a quecer. Xa o teño máis ou menos nun 7, 8, vou dar ao 9, para que suba ben, porque é moi importante, como decíamos antes, como comentaba con Isa, que a croqueta, para que non se abra, hai varios trucos. Un deles, sobre todo, é cociñala a un lume bastante alto, porque así se doran moi rápido por fora, collen esa costra crocante e non se abren. Vale, pasámolas por ese ovo, pasámolos polo pan relado, simplemente darle unha voltiña aí no pan relado, damoslle un pouquiño de forma e xa estemos listas para fritir. Vamos con as últimas. Moi ben. Isto é moi doado, é moi sinxelo, é fácil de facer en calquer casa. Vamos, xa temos o aceite ben quente, vamos lle dar a tope para que quence ben. É importante tamén non botar moitas xuntas, vale? De poucas en poucas, sin amorealas demasiado para que non baixe a temperatura e non se nos abran. E nada, vémonos nun intre na mesa para empratar. Tomade nota, así se fan as croquetas de choco con leite ecolóxico. Rustrimos as verduras, o choco e máis o viño branco 20 minutos. Trituramos o guiso e reservámolo. Na mesma tarteira botamos aceite, manteiga, fariña e leite. Ligamos o bechamel e incorporamos o guiso triturado. Formamos as croquetas rebozándoas con fariña, ovo e pan relado. Para rematar, fritímolas en aceite de xirasol ben quente. Bo proveito! Bueno, familia, xa temos as nosas croquetas rematadas. Fijadevos que pinta que teñen. Por fora parecen unhas croquetas de calquer cousa, pero o segredo está aquí no interior. Fixadevos negras e mirade que xugosidade. Fijadevos que pinta que teñen. Bueno, a vosa saúde. Deixo vos. Quedo aquí no ceo.